Estou con Begoña Blanco, a concelleira de Cultura de aquí, de Lalín. Que che pareceu a ti como... Sin palabras, ese sería o resumen. Pero bueno, a verdade é que para ser a primeira vez que se fai Lalín, encheuse o Salón Teatro, estaba todo o mundo implicadísimo, non pararon de soar as palmas, non pararon de levantarse a xente, de bailar, deixáronos ca boca aberta absolutamente a todos. Bueno, estamos falando do Festival Internacional primeiro, concelleira, que seguramente será de caber máis. Seguramente non. Asegurado que vai caber máis, eso asegurado. Bueno, temos aquí figuras potentes, este Massimino que temos aí, fantásticamente representado. Que foi dos artífices que saíron, bueno, gracias a él, pues, veu falar comigo. Sí. E a partir desa idea, pues, comezamos a traballar xunto con Juan, que tamén o temos, pues, do outro lado. A Juan Rival, que é todo un artista, bueno, eu penso que hai unha valoración superpositiva. Moi positiva a nivel profesional, a nivel de defender a nosa música máis tradicional, e dende aquí convido os concellos tamén a que non somente se centren nunhas idades, senón que abran o seu abanico para que todo o mundo poida ter actividade cultural para todas as idades, para todos os gustos, música tradicional, música máis moderna, para xente máis xoven, que haxa un pouco de todo, porque hoxe estaba o Salón Teatro cheo de xente, podemos decir, dunha media de idade, bueno, de 40 para arriba. De 40 para arriba, pero tamén había moita xente xovenciña, verdade? Bueno, tiñamos ali a xugadora do Cádiz, tamén do Cádiz, Begoña, que foi a que nos colleu a papeleta, porque claro, facíase un sorteo dun tractor. Un tractorazo que nos tivo ca intriga hasta o último momento. Bueno, é que son auténticos esta xente. Bueno, nada, agradezoche moitísimo as túas palabras, Begoña. Gracias a vos. E nada, fantástico, noraboa a todos. Gracias a vos. Gracias.